A Vila do Mañá construese cos que agora son nenos. Durante toda esta semana, a Praza da Independencia convértese nun taboleiro de xogos para que o alumnado do Colexio San Francisco reflexione sobre os espazos públicos, entendidos estes como lugares de convivencia. O que intentamos é devolver os espacios que foron ocupados polos coches, o que van ser os habitantes do futuro, que son os nenos, e para todo o resto dos habitantes, que somos o resto da xente que está na cidade. Neste proxecto traballase co plano a tridimensionalidade e o liñal. Son os diferentes elementos da arquitectura que serven para que os nenos reflexionen sobre a cidade na que lles gustaría vivir. Para iso, previamente, deben coñecer a contorna que os rodea. Se eu non conozco a cidade, eu non vou ser habitante dela, eu non podo decidir sobre ela. Entón, primeiro conocela, conocer o seu pasado, entender o seu presente para poder mirar o seu futuro. Coa cidade xa descuberta, os nenos expoñen as súas reivindicacións. Queren unha Vila García máis verde, con máis parques e zonas de lecer. Que teña parques, sitios para xogar. Con máis medio ambiente para respirar mellor, tamén con máis xogos para os nenos. A mí me gustaríame que fora menos contaminante, que usemos coches eléctricos que non contaminen, que tuviera máis parques e cines. Con máis parques creo que estaría ben porque sempre axuda. Pois a mí me gustaría que fose as cidades moi grandes coas casas así tipo rurales e que coidaran máis o medio ambiente. Gustaríame que houbera máis carriles para poder andar en bici. Que as rúas non tiveran tantos chicles tirados pola carreteira ou polas rúas. Pois gustaríame que fora con máis parques e máis edificios. Me gustaría que fose un pouco máis rural, con máis parques, máis árbores. A localización escollida non foi froito do azar. Esta Praza de Independencia sufrirá en breve unha fonda remodelación na que as persoas lle van gañar terreo aos coches. Por este espazo pasarán entre hoxe e o venres máis de 300 nenos, ou que o mesmo 300 habitantes da Vila García do Mañá.